por esto, por aguantar a Bertín Osborne, que lle tuveron que pagar unha cantidad de cartos tremenda. Dixeron a min, Que? Acabamos o sketch, porque por min xa... Vai aí. Unha cousa, xo dixo Juan Ramón ao principio do sketch, como é? Volvemos nun anuncio. Aí está, nun anuncio. Sí, volvemos nosotros. Estando contigo, de pronto me siento feliz. Es maravilloso el tenerte así. Estando contigo, me siento feliz. Bueno, chega un momento maravilloso, que sempre é moi bonito, que é recibir neste plató a maravillosa Patricia Pérez. Hablan de en tu largo camino. ¿Cómo te ha ido? ¿Te has conocido la felicidad, Roberto? ¿Qué tal? ¡Súper bien! ¡Súper bien, Roberto! Digo en serio, que é unha maravilla que veñas aquí Hay a iluminarnos. Bueno, igualmente. Non, de verdade, digo en serio, non cho digo de broma. Gracias. Sí, me gusta que Recibo veñas. moi malos. Me gusta que veñas. Que che di a xente pola... Ahora vives en Vigo, claro. Oh, agora vivo en Vigo, sí. E hai xente que te vea en programa, claro. Sí. Na televisión de Galicia, en Casiña Vigo, ven Sí, igual. sí, sí, sí. E que che dicen? Que están felices tamén. que bueno. Sí. E Encántalle que este aquí con todos vos. Hoxe vamos falar cunha parella espectacular. Bueno, eu estou namorada. O sea, é unha parella, pero realmente... Falache con ele xa, bicho? Sí, sí. Buah. É que enamoran. É unha locura. Enamoran, pero el xuntos, Sí. o seu proxecto, a Todo. súa filosofía, o modo de vivir o seu traballo. É unha maravilla. Estou de verdad feliz. Eu tamén, estou emocionado de que todo o público poda disfrutar do talento. Eso é. Do talento destes dous seres humanos que son veciños nosos. Sí. Estuvo antes aquí, e xa o viron, pero hoxe veñen a pintar a mona a Land Rover e a compartir con nós a súa maxia Javier Olleros e a súa namorada Amaranta. Guapísima. Guapísima. Guapos. Por aí, por favor. Estades na vosa casa. No, voy para allí. Ay, Estades na vosa casa porque acabades de chegar de Málaga. Sí, Nada, hoxe. fai un rato. Estivestes os dous en Málaga onte. Media hora, fai, sí. Digo Málaga porque onte se deron as estrelas Michelin, ¿no? Que sempre un día, iba a dicir, de nervios. Sí, Sí, sí. Sí. É un día bonito, un día de compartir, é un día de toparte cos amigos e, por que non, ter certas ilusións que nunca se deben perder. Pero, sobre todo, eu creo que, topaste con compañeiros, ves, hai os chascarrillos, as galas son para... Foi bo eso. día para Galicia, ademais, non? E Moi foi... Veu unha estrela para Lugo, por Sí. fin, non? Sí, para Y- Sober e outra para... Vértigo en Sober, non? Foi, aparte creo que hai que destacalo porque son dos rapaces con moito talento. Lugo se merecía unha estrela Hombre, que por, Lugo é unha estrela por esta fin, total. a Ribeira Sacra. A Ribeira Sacra, Sober. qué bien, bravo.
E pa Ourense tamén veu... E Miguel, para Miguel que Para Miguel. xa tivera tamén e que agora deron ya de volta porque ben merece outro rapaz fantástico do Grupo 9, do colectivo de cociñeros que somos e compartimos aí. Sigues en ese sí, grupo. Sí, aí seguimos. Claro, sí, porque eu leín que fixeches, pois eso, unha receita para a memoria, non? Para as persoas con Alzheimer. Eso non sabía. Sí, Como isto é? foi unha actividade Sí, que contaba. fixo o Grupo 9 moi interesante para facer recetas para as persoas con Alzheimer e compartimos cociña con, sobre todo eran mulleres e replicábamos recetas que las fixeran e foi emocionante, creo que foi das cousas máis bonitas que fixen eu Era terapéutico. ao redor da cociña e un aprendizaxe para todos, creo, e despois creo que a cociña é memoria sempre. Que ¿no? para ti é moi importante E a o bonito e o tradición. emocionante era que as mulleres recordaban cousas... O teu prato do que era facían. a vieira a galega, Sí, era non? unha A vieira vieira galega, justo, sí, sí. sí. E Que como ben. o vosso restaurante é o primeiro restaurante que conseguiu os 2 estrelas Michelin en Galicia, non? Sí. Como funciona o dúo? Como funciona? A ver, intentad explicar, Eso me encanta. porque a mí me gustaría saber A ver, como sí, funciona o dúo, os dous levades o culler de Sí, pau. sí, tal. sí. Vale, Ti como sabes. funciona exactamente? A ver, intenta explicarlo, como funciona? Eu? Sí, como funciona? bueno, a ver, en realidad, sí, eu encárgome máis do que é a parte de xestión, empecéi na sala, ou bueno, sí, empecéi un pouquiño por tocando todo, porque non tiña nin idea. Pero sempre empezaste xuntos? Sí, Vale. Pero que ela non tiña nin idea, Roberto. Nin idea de cociña. Ela tiña No, de o cociña seu aínda non traballo. teño. Non, ela tiña o seu traballo. Empezou, non? Sí, bueno, eu tiña o meu traballo e empecéi como coqueteando aí un pouquiño, pois un día pois pasaba, un día me atreví a entrar na sala e fun aprendendo en realidade todo o mundo que foi pasando ao largo de todos estos anos por Culler de Pau. Todos os camareros que pasaron por aí, cada un me foi enseñando un pouquiño e despois é certo que é a túa casa e os teus clientes trátalos como ti te gustaría que te tratasen. Entonces, pois ese vínculo meu co comensal, que ao final me fixo un pouco pois espabilar tamén. Que ti tamén, Amaranta, recibiches un premio, non? Sí. Como, home, que non sos José, non? Como mellor jefe de sala, como se di? Sí, directora de sala e de restaurante. Entón, Javi solo cociña. É menos mal. Ojalá. Non sei. No, ojalá. Javi entra na cociña e é como un terremoto, o sea, pasa e ve unha tela de araña na sala, un non sei que, unha amiga de pan que quedou de onte, No, está todo. Vale, que comen os estrelas Michelin? Que comedes vos? Bueno, Porque intentamos... eso me preguntei, claro, moitas veces que vou ali a claro. comer, digo, e que comerán eles? Ao mellor un bocadillo de queixo con membrillo. Bueno, pues a veces pasora todo como moi idílico, ¿no? Que un cociñeiro necesitas tempo para comer ben, isto é fundamental, e a veces traballando non tes ese tempo, e eu non vou contar o que pero como. contéstame, que comedes? Trato de comer ben cando mismo que estou ti. Que descansando. desayunas? A ver, Sí, que no, desayunas? desayuno A ver, moi pouco. Eu levántome moi cedo e ás 7 da mañán xa teño un par de cafés e non Que además desayuno nada te máis. gusta o café infusionado, que na vosa Sí, carta, sí. que eso é moi importante, Sí, sí. para mí é moi importante. Que non entendo, café infusionado. Café. Unha infusión No, de café. eso, unha bravo, infusión de bravo, café, claro. bravo. Porque o Non café, entendo. o café é unha infusión no fondo, quer dizer, un café Pero non vale na cafetería italiana. Sí. Sí, vale, sí, vale. Sí, pero infusionado mellor. Sí, o que pasa que nos utilizamos un café de especialidade, normalmente tamén, traballamos con tostadores de aquí de Galicia e tomamos este tipo de café máis, e aparte son granos seleccionados, algúns que veñen para con a saúde historias é super chulas moitísimo detrás. mellor. Vale, entón vos comedes antes de dar o servicio? Sí. Comemos ás 12:30 todo o equipo e bueno, tratamos de... Ás 12:30 da mañá? Sí, tratamos de, porque ás 9 da mañán xa está a maquinaria da cociña aí a revolucións e preferimos comer antes porque senón despois de traballar xa é imposible e tratamos, cada vez vamos ordenando máis un pouco estes tempos de sentarse á mesa. Ao principio non comíamos, era así, ao principio cando tú montas un proxecto, teño que decir que é unha sorte compartir con Amaranta un proxecto moi bonito que é Culler de Pau, que é a parella, Bravo. en serio, porque non é fácil. Empezasteis 4, agora sodes 40, non? 40... Sí. Non é fácil convivir con todo xunto, a casa arriba, Claro, bueno... é que eles viven arriba do restaurante. E a min, co paso dos anos,
sígueme sorprendendo poder traballar xuntos estando enamorados. É unha cousa que me sigue sorprendendo. Entendo que suceda, pero a min resultame complicado. Xa, Que dúas persoas que están enamoradas, que teñen un vínculo emocional tan forte, poden estar todo o día Bueno, a traballando. ver, temos os nosos espacios tamén, o sea, cada un ten os seus roles de traballo moi definidos. El está como máis na cociña, eu teño outros horarios, eu remato de traballar e collo os nenos. Intentade non E vervos, pago que vale. fai calquer nai de... Intentade non vervos, entonces. No, pero No, polas tardes xa non pensade, nos vemos, porque pois respetades o recollo os nenos na traballo escuela, do outro. como cos nenos, como a veces como co equipo, pero normalmente Pero hai espero tensión, polos cando meus traballes, fillos. e máis nun 2 estrelas Michelin hai tensión. Claro que hai Ai, sí, tensión. moitísima. Claro. Sí. No. Pero Logo, que a tensión bueno, pero non é mala. todo, eu creo que todo é un aprendizaxe. O amor é clave nesto, ¿no? Se hai amor e se todo o traballo pode afectar a relación de parella, trátase de falar para buscar un encontro de algún xeito. Si que ao principio... Pero vos enfadades no traballo, Foi sí. duro, sí, ao principio eran batallas, como, bueno, Diante da como xente todo o mundo. o logo cando Bueno, está bueno, diante da xente, eu creo que fui un pouco idiota ao principio. Ao principio, cando traballaba e viñamos dunha escola máis ríxida, que era a escola francesa, na cociña era, bueno, o grito, era a autoridade. berrábase nas cociñas. E eu que escapaba deso que nos outros restaurantes non me funcionaba, curiosamente, sair de certas culturas non é fácil. Cando arrancamos culler, pois eu replicaba a cultura de onde viña, que era el grito, e ela decía, este es un idiota. E, Presión, claro, meter presión. meter presión, pero bueno, todo se vai modulando, sobre todo falando as cousas, non gargando, porque senón vas acumulando aí unha mochila difícil de alixeirar. E ao final, mira, son xa cantos anos? 20. 20 anos xuntos. Que levades xuntos? Sí, E o restaurante? 16 ten. Que ben o se vivía restaurante. antes do restaurante, verdad? Pero eu fago como todas, hijo mío, xa lle pasará. O sea, espero e digo, veña, xa conozco. A ver, é que é certo que xa lle conozco as caras e a veces incluso os camareros pues, están aí na sala e xa o vexo e xa lle vexo a cara e digo, xa lle fago así, digo, veña, porque xa... Sodes un matrimonio normal. Claro. ¿no? Quere dicir Sí, que es... E que aprendes xuntos e que despois ten que saber diferenciar o que é o traballo e o que é a parella. Eu contoche a verdade que os conozco un pouco. A verdade é a seguinte. Este é un dos mellores cociñeiros do mundo, seguramente, Javi, e un talento único. Pero é un desastre absoluto. Líase, ten abre moitas cousas, pérdese por aquí tal, e Amaranta é capaz, ten un talento brutal para organizar todo e que todo fluya e que todo funcione e que todo sea armonioso dentro do caos que pode ter unha cabeza que está tan dedicada á creación, non? Acabas de dar no clavo. Creo, Unha das cousas máis difícil para manter un proxecto sólido e que perdure no tempo é a xestión. E eu son moi caótico, como tú estás dicindo agora. máis artista, E Amarante é claro, moito soñador. máis... No, Amarante é artista tamén. Bueno. Pasa que Amarante é artista de outra maneira distinta. Queda pouco tempo, pero hai unha cousa que non quero que marchedes sin sacar o tema encima da mesa, porque me apetece. E como me apetece, vou non sacar. Eu teño unha reflexión na cabeza que é a seguinte. Galicia é posiblemente o mellor sitio do mundo que se coma ou dos millores, non? Eu penso Pode que ser o mellor ou, sí, eu que sei, está aí México, arriba, está Perú, eu igual. que sei, Italia, bueno. O mesmo. En produto eu creo que é imposible non superar este país, vale, bien. Se é o mellor sitio que se come do mundo ou dos millores e o produto é do mellor do mundo, en principio, debería ser dos máis caros do mundo. Non? Ves por onde vou? Sí. A mí me parece un pouco raro que comín algo dun produto descomunal, unha lubina, un queixo, un queseña, e foi barato. Eso me resulta raro. Hai que empezar a valorar o noso, de verdade, como se merece, e darlle protagonismo tamén e aos pequenos produtoros e valorar o precio que se lle paga no orixe. Isto creo que é fundamental e que esa cadena non se debe romper hasta que chegan os restaurantes. Por que? Porque vendemos calidade. Si é certo que, bueno, tamén temos que alimentarnos entre nós, entre os galegos, e a veces a economía tampouco é que sexa aí No, pero non chama a atención, sendo os mellores produtos, máis tal, Pero o normal é que dixa, este é o mellor produto que existe, é o mellor lacón que existe no mundo. Se tomo o mellor lacón do mundo, non vai ser o máis barato do mundo, non? É que non é só sino o sabor que ten o produto galego, que é diferenciativo en todas as partes do mundo. O galego creo que pola nosa maneira de ser, como que sea caro, está mal que seña caro, é mellor que seña barato. Por qué? No,
se é un produto de tanta calidade Isto é. e que vai os percebeiros coller o percebe, os señores á horta coller os grelos, por que vai? No, Sí, isto é claro. E despois tamén, Hai que pôr en valor tamén o temos que mostralo. Temos que mostrar pois como costa mariscar as mariscadoras, como lle costa a un gandeiro ter Ou botar os nabos, unha boa, ou coller- unha ou boa coller os grelos. alimentación, isto é. Ou coller unha naviza boa. Fáltanos un pouco de didáctica tamén, de saber contalo, pero primeiro creer nós, que ese o que temos desde en esta terra, creo Claro. que é único no mundo É maravilloso e hai que todo. coidalo. E Pero un cando plato tú de empezas caldo a- que leva 4 horas e pico facer o caldo que sal, canto ten que costar un plato de caldo? Ten que ter un valor, non vale? Que comí en Galicia moi ben, moi barato. Y un Non me va. superalimento. Home, claro, os grelos, a ver, por favor, o sea, para ti cal é o alimento máis infravalorado en Galicia? Porque é que eu non sabería decir, porque os grelos para mí son Xa. oro puro. El traballa moito verdura, moito. Sí. Que o outro Sí. que fun comer á súa casa, levaba 2 horas comendo e dixen eu, encenda a cociña dunha vez, porque eu estaba comendo A todo mí verdura. encántame, Sí. encántame Pero bueno, que porque a te verdura encanten as ten verduras. sabor, a verdura hai que Claro ser sí. creativo para Es un intentar plato que poñer ten o non valor. sei cantos tipos de... Sí, o xollo que lle chamamos, Eso. que é un plato que ten cerca de 60 ingredientes Fíjate. vegetais todos, donde aí eu teño pouco que facer, hai un equipazo en Culler que ten unha sensibilidade e ten unha actitude increíble, porque o difícil dese plato é todo o proceso. Hai 3 persoas do restaurante que saen a recoller, que recolectan todo o que hai no noso entorno e despois teñen que clasificar, guardar, ordenar e despois montalo. E é un plato máxico porque é un plato diferente para cada comensal, a que no vai compoñendo é a natureza, porque vai cambiando cada temporada e cada estación. E hai outra cousa máis importante, a quen vai recoller, que son as cociñeiras, os cociñeiros entenden o coñecemento e a complexidade que hai detrás das plantas. Entonces hai, bueno, un intercambio,